Neste pequeno vídeo imos presentar algunhas características relativas á visualización dos textos de Cortegal, corpus de textos galegos escritos por estudantes no ámbito académico. Cortegal é un corpus conformado por 1000 textos extraídos das probas de acceso á universidade, concretamente da pregunta de comentario do exame de Lingua Galega e Literatura do curso 2016-2017. O conxunto dos textos pode verse premendo na pestana Textos e despois en cada un deles. Por exemplo, desta volta imos entrar no texto número 4. Os textos poden verse en diferentes capas de visualización. Na capa chamada Transcripción completa, que é a que aparece por defecto, vemos o texto tal cal o entregou a alumna ou alumno, incluindo as palabras ou as secuencias riscadas que aparecen en gris e cunha liña por riba. A cor vermella representa palabras ou letras que foron engadidos polo estudante ou polo estudante a posteriori, non na primeira versión do texto. Por exemplo, aquí escribiu inicialmente moitas que despois substitúe por moitos. Se prememos na versión final do estudante ou da estudante, simplemente desaparecen as formas riscadas. Pero ademais poden verse, digámoslo así, versións melloradas dos textos. Se lle damos a pestana estándar ortográfico e temos activada a opción cores, vemos as correccións de carácter ortográfico realizadas polas persoas que traballamos en Cortegal. Por exemplo, a persoa autora do texto escribira ben sen acento gráfico e nós puxémoslo, ou escribira extranxeiros, que nós corriximos por estranxeiros. Se agora prememos en estándar morfolóxico, ademais das anteriores, vemos as estandarizacións feitas no nivel morfolóxico. Neste caso só temos unha. A persoa que escribiu o texto puxo poidese, que estandarizamos con puidese. E así sucesivamente cas diferentes capas de visualización dos textos. No estándar léxico, neste caso, estandarizamos hosteleiro e hostelería por hostaleiro e hostalería, respectivamente. No estándar gramatical, estandarizamos cuestións que afectan a sintaxe, como os problemas de concordancia. Neste caso, por exemplo, o alumno ou alumna escribira o chamado gastronomía, que nos estandarizamos con a chamada gastronomía. No estándar semántico, identificamos e etiquetamos problemas que afectan ao significado. Por exemplo, aquí, o alumno ou alumna emprega xa que, cando o significado debía ser consecutivo, non causal, de maneira que estandarizamos con de xeito que. E, finalmente, no nivel discursivo, atendemos a cuestións de puntuación, de referencias elipses inadecuadas, etc. Isto é, a cuestións de gramática textual. Por exemplo, aquí parece evidente que debería haber dous enunciados separados, de tal maneira que no estándar discursivo puxemos un punto. Se nos colocamos sobre calquera das palabras do texto, vemos todas as súas anotacións. Veremos sempre o lema e a categoría gramatical asignados, pero ademais podemos ver neste caso, dado que ben é unha forma que corriximos, vemos o estándar ortográfico, é dicir, ben con acento, e tamén a etiqueta que identifica a desviación con respecto ao estándar. Neste caso, unha etiqueta que nos sinala que aí temos unha omisión dun acento gráfico. Podemos ver tamén as anotacións de todas as palabras activando os botóns de anotación. Por exemplo, podemos ver todos os lemas, todas as clases gramaticais, no caso de que as palabras fosen corrixidas, estandarizadas en algún nivel, pois as etiquetas que identifican todas as desviacións asignadas, todos os códigos asignados. Finalmente, se prememos en información adicional, podemos ver información, datos cuantitativos sobre os textos. Moitas grazas pola vosa atención.